É unha das obras máis agardadas en Santiago e por fin ten visos de comezar, aínda que co enésimo retraso. As escaleiras de Triacastela, que unen a Rúa dos Concheiros coa Avenida de Lugo, mudarán de cara nuns meses, para a ledicia dos veciños que cada día superan este desnivel de 12 metros e demais usuarios que utilizan o paso para chegar á zona bella dende outras áreas, como Fontiñas. Espero que lo vea yo terminado, porque a mí ya no mucho me queda. Sí, llevo 42 años viviendo en la Avenida de Lugo y subo y bajo por aquí pues casi todos los días. Facía falta que fixeran unha raya. Sí. E facilitar a subida. Y espero que la gente lo respete porque la gente es muy de monte y no les importa romper y hacer lo que le venga en gana. O proxecto contempla a instalación dun ascensor con capacidade para 16 persoas que lle permita a xente con menor mobilidade seguir subindo e baixando por Triacastela, podendo ser utilizado por sillas de rodas e carros de bebés, pero tamén se mellorarán as escaleiras en sí. Tes outra alternativa que é a Rúa do Vedor, que tamén a utilizo, pero bueno, para mí sí que me cómodo, pois, o sea, o cruzar por aquí e non ter que dar toda a volta por Concheiros. Eu ainda subo baixo as escaleras, pero bueno, reconozco que hai xente pois que xa lle é máis dificultoso, non? E agradecemos que se busque unha solución, entendemos, bueno, que a do ascensor pois é a mellor das posibles. Outro dos aspectos importantes desta actuación, ademais de facilitar o acceso, é darlle uso ao solar que queda entre os edificios, no que se habilitará un pequeno aparcadoiro.